Bueno, Manu, que resumen se pode facer deste partido? Bueno, creo que un partido bastante típico de segunda, que o que comete un erro pago, bueno, creo que un partido que podría ser 0-0 perfectamente, de poucas ocasións, de detalliños que, bueno, que caeron do lado da Ponferradina e nada, a intentar mellorar porque ao final partidos moi igualados que estamos tendo, estamos deixando pasar, escapar puntos, ¿no? O que sí, foi un partido de dúas caras, a primeira e a segunda, sobre todo a recta final na que pudestes empatar. Sí, eu creo que ao final, como é lógico, a Ponferradina quería proteger o resultado e botanse moito máis para atrás e, bueno, ao final tes máis o balón e máis intencións de acadar o empate, metes máis xente ofensiva e, bueno, creo que aí sí que estuvimos mellor, pero, bueno, por pena non nos dou para meter ese empate, non? Ese punto que nos facía moita falta hoxe. Sorprendeus un pouco, especialmente a ti como adianteiro, que xogasen por veces con tres centrais? No, tiñámoslo traballado xa que moitas veces un dos pivotes se metía e bueno, tiñámoslo traballado para facelo ben, despois no descanso creo que axustamos mellor e bueno, creo que tampouco nos crearon moito peligro con esa salida de tres. Se non se acaba o mundo porque parece que o equipo vai a mellor, non? Que co paso das xornadas vai mellorando. Sí, creo que o equipo está mellor, ten unhas ideas claras, creo que estamos máis sólidos, máis compactos, pero eso está claro que a día de hoxe non chega, hai que conseguir puntos e nada, quedanos unha final o sábado co Granada, ganar diante da nosa xente e non queda outra que sacar os 3 puntos. Que importante ese chamamento á xente, non? Para que apoie diante do Granada, porque antes do Nadal e que o equipo está necesitado. Sí, está claro que non necesitamos o apoio da nosa xente, tampouco se lle pode pedir moito máis porque hoxe foi unha gozada toda a xente que veu co día bastante malo que fixo e bueno, pedilles un último esforzo porque nós a verdade que cando estamos así arropados creo que xogamos mellor, que temos mellores resultados e moito gracias a eles e bueno, intentar devolverllo cunha vitoria. E unha última, a nivel individual, como vas evolucionando neses minutos pouco a pouco? A que nivel estás? Bueno, mellor, sí que estou tendo aí uns problemas ca rodilla que non me deixa estar ao 100%, pero bueno, a verdad que hoxe encontrarme ben durante estas últimas semanas, últimos 10 días, e bueno, intentando chegar ao 100% o máximo posible o antes posible porque creo que o equipo necesita de todo, necesita de xente que está xogando menos, que está entrando, que creo que está aportando e ao final temos que estar todos a un nivel alto para sacar isto.